A avaliación de bacharelato pro acceso á universidade, a tan coñecida como temida ABAU. Hoxe comezaron en Galicia estes exames no campus de Pontevedra con case 1.300 estudantes que buscan conseguir a nota para entrar na carreira universitaria escollida. Unha proba que está moi rodada, levamos moitos anos facendo as probas de, agora chamase ABAU, antes selectividade, e en xeral temos que mobilizar un número moi elevado de persoas que nos axudan a que isto saia o mellor posible. En Pontevedra non só o campus acolle estas probas, tamén o Centro de Recursos Educativos da ONCE. Ata aquí se despraza o alumnado de toda Galicia con necesidades educativas especiais. O máis importante é que as persoas que están aquí na sede da ONCE estén o máis cómodas posible e que non xa bastante presión teñen pola ABAU. Nos intentamos que estén o máis cómodas e cunha atención moi personalizada. Este ano son 15 alumnos os que se examinan neste centro único en Galicia. Algúns teñen problemas visuais, como Miguel, que chegou dende Bueu para facer a proba. Teño unhas axudas que son un tempo para facer o examen máis ilimitado e tamén a letra dos exámenes é maior. Outros, como Raquel, teñen algunha condición física que lles obriga a facer os exames de pé ou deitados, ou que, como Lucía, precisan de máis tempo para examinarse. Necesito poder estar tumbada ou levantarme porque teño unha malformación nun oso da espalda e impídeme estar sentada moito tempo. Teño que vir porque necesito máis tempo e, ao final aquí dannos esa oportunidade e é moito mellor para nós. No caso de Lucas, o fillo de María, o seu TDAH fai que a mellor opción para el sexa realizar a ABAU nun espazo illado. Porque se empeza a poñer nervioso, empeza a dar golpes ca man na mesa, tamén molesta aos seus compañeiros. Entonces, é polo ben de todos. Todos eles se encontran no Centro de Recursos Educativos os medios que precisan para completar os exames, dende probas en braille ata facelas o ditado. Iso sí, os exames, a ilusión e os nervios son os mesmos para todos. Quero facer o doble grado de Educación Infantil e Primaria. A carreira que quero facer é a de Física. Gustaríame facer Enxeñería Aeroespacial, se necesitase un 12. Desexando que pase, porque collimos un hotel aquí, vimos conducindo desde que Culleredo, que somos de Culleredo, e eu xa viña nerviosa no coche.